Bueno, pois levaba moito tempo querendo facer do meu boletín pois un videoblog para Europa Conceito, pero estaba agardando a mellor oportunidade posible, que é contar co secretario xeral dos socialistas galegos aquí en Bruselas, con José Ramón Gómez Besteiro. Por iso, hoxe é a primeira edición, para iso temos pois, o secretario xeral, José Ramón. José Ramón, benvido a Bruselas e ao Parlamento Europeo. A verdad que é unha maravilla esta institución, nunca estuvera, pero realmente aquí sí que lle colles o pulso ás cousas de Europa, non? Sí, bueno, colles o pulso ás cousas de Europa, non tanto a Bruselas, non? Porque aquí sabistes que hai moito movimento, moitos galegos vindo e indo, pero tamén que ahora en novembro faise noite pois ás 4 da tarde, non? Sí, é verdad que o meu que máis me chocou de Bruselas, non? Que é máis oscuro que o noso país, tamén está nuboso, pero ten menos luz, non? Hoxe, por exemplo, hoxe pola mañá me sorprendeu que saiu un pouco máis de luz, non? Pero é máis oscuro. Pero sí, como en todos os lugares, sempre nos atopamos un galego, aquí tamén en Bruselas, vimos xa uns poucos. Sí, hoxe tuvemos a oportunidade de xuntarnos con unha xente galega dun instituto de Rodeira, en Cangas, con mozos e mozas, sobre todo mozas, que chama a atención, que están aquí pois, facendo un proxecto do Stand Back centrado nos idiomas e falamos da posibilidade da lingua galega no Parlamento Europeo. Ti fuches o primeiro galego en falar en galego nas Cortes Xerais. Que opinas? Que temos que avanzar ou non temos que avanzar tamén aquí neste Parlamento Europeo? Hai que avanzar, sempre hai que avanzar, sempre. Pero en eso se cabe máis, non? Porque eu teño a lembranza de fai 2 anos agora, en outubro de 2023, onde había unha ansia demais por medrar e avanzar tamén nas linguas constitucionais, non? Que agora é unha expresión que Pedro manifestou en relación cas que falábamos antes linguas cooficiais, non? Agora que falemos de linguas constitucionais, isto é un duro golpe para a dereita, non? Que nunca se lembra de que efectivamente son linguas que están acollidas na nosa Constitución. E hoxe cos rapaces de Cangas, a verdade que reflexionábamos sobre eso, non? Sobre lingua, sobre memoria democrática, en definitiva, sobre a divulgación tanto da lingua como da memoria democrática, non? Que importante é que haxa maior difusión, máis divulgación, que comprendamos máis, que estudiemos máis, porque realmente é parte do noso patrimonio, e a verdade é que é inadmisible que alguén se opoña a que no Parlamento Europeo se fale pois o galego, pero non solamente o galego, o catalán e o euskera, non? A mí me parece que cobra máis dimensión, porque fai 2 anos no Congreso dos Diputados non fomos menos congresos, sino que fomos, cumplir a realidade do que se vive normalmente en todo o país, non? Donde se fala galego, falase galego aquí en Bruselas, falase en Montevideo, a realidade é que o galego se fala fora do noso país. Eu creo que dar ese salto é unha loita na que temos que seguir e insistir, non? É verdade que estamos un pouco sós, non? Que solamente os socialistas defendemos a posición, pero, temos que ir sumando apoios e eu creo que vamos a conseguir. Bueno, eu aspiro tamén a ser o primeiro galego que fala oficialmente galego no Parlamento Europeo. Así, se facemos eso, facemos unha cea e invitamos incluso as forzas que non quixeron que o galego estuvera, porque eso... Pero había unha coincidencia entre as rapazas e rapaces que estaban hoxe en que eso era unha necesidade. Por lo tanto, tamén derrubaronse algúns mitos, como a xuventude galega que está apartada destas decisións. Falamos de memoria democrática e eles estaban convencidos da necesidade de unha memoria democrática. Era un instituto público. Víamos conciencia tamén na xuventude. Sí, había convicción, sí. Había convicción de que ese era o camiño que había que seguir, non? Vinculaban a lingua, vinculaban a memoria democrática e vinculaban tamén o sentimento público, porque eu creo que además aí esa era unha parte moi importante donde aínda seguimos tendo a percepción real tamén deses 2 camiños, o público e o privado, pero realmente o que nos trouxo aquí hasta esta situación de progreso foi unha maioría dende o público, non? Recordaban, cando era a memoria democrática, recordaban todos os avances que se iban producindo da mao do público, a ensinanza, en materia de saúde, todos os avances que hubo nas infraestructuras se fixo desde o impulso do público, porque ao final o público é o que nos une a todos, os que nos salva a todos. E eu creo que eles tamén foi un fiel reflexo desa situación que vivimos agora, non? Unha mocidade que manexa ben os idiomas, pero curiosamente, como mellor emplea menos o galego. Ese camiño é un camiño que non podemos esquecer de que
de que na divulgación do noso idioma vai a divulgación da nosa cultura, do que realmente somos, e, por tanto, nese sentido, eu vinos moi convencidos. E iso a min me encheu de satisfacción, porque... Moita esperanza e satisfacción, non? Tamén ahora vimos de falar dun problema da mocidade moi importante tamén en Galicia. Acabamos de ter unha reunión coa presidenta da Comisión Especial da Vivenda do Parlamento Europeo, a compañera italiana Irene Tinagli. En Galicia tamén temos este problema e aparentemente a Xunta non fai nada e hai oportunidades. Bueno, a Xunta, o Partido Popular, leva sin facer nada en este campo os últimos 15 anos. Por qué? Porque non se construíron vivendas públicas. E o problema que temos en Galicia é un problema que se acrecenta cada ano. Fíjate, vamos ahora camiño do debate de orzamentos tamén en Galicia. O ano pasado había inscritos no rexistro de demandantes de vivenda pública 18.000 galegos e galegas. Ahora, un ano despois, hai 22.700 inscritos nese registro. Nun ano se incrementou, pois fíjate que proporción, non? É dicir, hai un problema evidente que afecta sobre todo a xente moza, porque a xente moza, os seus salarios, que non son moi amplos, teñen que destinar para vivir, se queren vivir independientes. Por certo, o nivel de independencia xa se vai máis alá dos 30 anos, pero se queres alquilar, pois tes que dedicarlle a metade do teu salario á renta dun alquiler, dun piso. Non hai suficiente oferta, a demanda aumenta, porque efectivamente aumenta a demanda de vivendas. Oxe, as familias, as persoas que viven non son diferentes do de fai 30 anos, non? Antes vivían 5 persoas nunha casa, agora un ten un proxecto individual de vida e amplíase 2, 3, é dicir, o modelo tamén de convivencia mudou. Temos unha necesidade grandísima de construir vivenda pública, sí, pero tamén de ofrecer todo ese marco de vivenda baleira que hai en Galicia, que hai moita, máis no rural que no urbano, sí, pero en ambos os dous nos ciframos por riba das 100.000, ampliamente das 100.000 vivendas que están baleiras no país. Que acontece con eso? Pois que efectivamente esa vivenda ten que poñerse no mercado. E é verdad que eu creo que aí temos que xugar un pouco en favor dos arrendatarios e tamén dos arrendadores. Ese arrendador que ten medo a alquilar porque non lle ofrecen suficiente garantía a unha persona moza, eu creo que aí é onde a administración ten que intervir, ofrecer unha garantía para ese arrendador, ofrecerlle unha seguridade no tempo, se hai algún tipo de daño ou dificultad tamén que avale a propia Xunta de Galicia eso, e sobre todo que o arrendador tamén se comprometa co arrendatario e diga, vou a moderar os precios dese alquiler porque che dou seguridade e a cambio ofrezco unha vivenda digna, que moitas veces as vivendas tampouco son dignas, e contra eso tamén temos que loitar, contra a infabrivenda. A veces se pon alquiler ou en venta vivendas que non merecen o calificativo de vivenda, dunha posible vivenda, senón que son, moitas veces son furanchos, son nicho, e realmente contra eso hai que convivir. Pero hai que construir máis vivenda pública, e por certo, que esa vivenda pública que sale con fondos públicos se manteña sempre dentro da titularidade pública, para frenar que o que mata a vivenda, que é a especulación. Que a vivenda se converta nun dereito é a nosa obrigación, porque senón a especulación morde na vivenda dunha forma absolutamente letal. Ben, unha das cuestións que se puseron sobre a mesa son solucións. Neste Parlamento, na pasada legislatura non se falaba moito de vivenda. Ahora fálase porque enténdese que é un problema europeo real da nosa mocidade, pero é común para toda a sociedade. Plantexáronse solucións nestes días aquí, como reprogramar os fondos FEDER. Crees que eso pode ser unha proposta para Galicia? Eu creo que sí, además que debe ser, e debe facerse ademais, como tú moi ben recordaches, antes de final de ano, reprogramar eses fondos de cohesión para que se podan destinar eses fondos á emergencia habitacional que vivimos, porque estamos vivindo moitas emergencias. Eu creo que, ademais, do que puden percibir estando contigo e dos contactos que tuvemos, é que os socialistas españois, e, por tanto, os socialistas galegos, pois, efectivamente, temos un protagonismo importante aquí en Europa. Que a vivenda volve a ser un debate en Europa, pero que no trae é, fundamentalmente, Pedro Sánchez. Porque estamos vivindo esa situación como vivimos outro tipo de emergencias, a climática, da que tú eres un bon coñecedor, un bon protector das políticas contra esa, para poñer fin a esa emergencia climática. Falamos de emergencia habitacional, falamos de emergencia climática, temos emergencias lingüísticas, como a que falábamos agora. Bueno, a política trata precisamente de solucionar os problemas que temos hoxe. Os que temos dentro de 20 anos os afrontaremos dentro de 20 anos, pero a emerxencia nos leva a que teñamos que tratar esos problemas agora e solucionalos agora. Ben, algo, cando vamos por aí aparecen os periodistas, tanto en Bruselas, a ti máis en Santiago, en Galicia, pero aquí tamén
cando compareces ante eles en Bruselas, é o asunto de Altri. Ah, claro, sí, sí. E están nos preguntando continuamente por Altri. Creo que nós temos dito moi claramente que pensamos dese proxecto, pero aquí tamén hai novedades, non? Creo que tamén temos algo que dicir. Sí, eu creo que ademais que este é un proxecto onde nosotros nunca dixemos sí a ese proxecto, pero sí que o enfocamos dunha forma, creo que, de estudalo, unha vez feito ese estudio, pues que fomos capaces de parar ese proxecto, non? A acción dos socialistas é a que empara ese proxecto. O para, primeiro, con unha denegación dun PERTE europeo, que era o PERTE de descarbonización, un segundo no que lle deu o socialismo a ese proxecto, que é un proxecto no que nós non creemos, pero ademais nós non creemos que tampouco aporte valor añadido ao noso país. Non é un proxecto que Galicia necesite, nin que sea un referente para a Galicia do futuro, sino que é un proxecto que vai contra os intereses de Galicia, pero sobre todo contra ese futuro que nós queremos. Pero ese triple non, que ora é un cuarto non que lle dá a Comisión, ese primeiro foi o PERTE de descarbonización, o segundo foi cando solicitou aquela axuda extraordinaria de 250 millóns a fondo perdido de cartos de todos nós, simplemente para avalar ese proxecto. E o terceiro non foi cando decidimos o Partido Socialista no goberno, desconectar ese proxecto da rede eléctrica, é dicir, non darlle a conexión eléctrica, porque considerábamos que na ampliación da rede eléctrica non cabía ese proxecto por non ser nin innovador, nin positivo, nin rentable para Galicia. Pero recibiu un cuarto non. O cuarto non no plan, no fondo de innovación, que non recibiu ningún só euro, por tanto, nese sentido, tamén se lle dixo non desde Europa ese proxecto. Eu teño que dicir que a miña percepción das diferentes reunións tidas aquí por ese proxecto, por Altri, na Comisión, nunca entrou de verdade con bo pé. Pero eso non quere dicir que os socialistas galegos non apostemos pola industria. Unha dos enfoques desta visita foi precisamente falar da industria de transición, tamén da industria de defensa. Que te levas? Que conclusiones levas? Bueno, me levo que primeiro que nós fomos capaces de trasladar, e iso creo que é un impulso importantísimo que tú tes feito en moitas ocasións, é que é unha narrativa dos socialistas españois e socialistas galegos, que é todo o mundo que temos que enfrontar no futuro, ese marco de seguridade, pero sobre todo que fomos capaces de trasladar a Europa que no marco da seguridade hai que falar da seguridade marítima, que no marco da seguridade hai que falar da seguridade nas infraestructuras, que no marco da seguridade é importante falar das nosas capacidades que aportamos desde o campo digital, desde o campo da tecnoloxía, desde que cando falamos de facer unha fragata non solamente falamos dun uso militar, sino que falamos de todos uns componentes que tamén se utilizan na tecnoloxía civil, que non é solamente falar de armas, sino que é falar de que proteger non é solamente proteger o marco futuro en Europa da parte este, sino que tamén hai que proteger o Atlántico, de que impulsar a industria naval, a industria aeroespacial tamén en Galicia é posible, e que xa somos capaces de generar un ecosistema que nos permite, generar unhas conexións moi importantes para nós, e que no centro de todo está a capacidade que ten Galicia de producir enerxía eléctrica, de utilizala en favor de producir máis empregos e máis industria no noso país, pero tamén de compartila e de beneficiarnos desa interconexión eléctrica con todo o territorio. Home, eu aquí teño que ser moi claro, eu creo que os socialistas no territorio, en Galicia, en España e en Europa, defendemos un marco de seguridade, defendemos unha transición enerxética xusta basada en renovables que nos van dar competitividade e algo que estamos loitando cada día nos no territorio, dicindo a sociedade galega tamén que somos os que de verdade creemos niso. Bueno, José Ramón, por tanto, a visita é productiva. Eu, a verdade é que, claro, o meu secretario xeral que vou dicir que veña a Bruselas cando queira, pero que percepción te levas, que idea te levas ahora que tamén estamos discutindo este marco financiero plurianual nun Parlamento que, dicilo, é máis das dereitas que nunca? Pois mira, o fago con unha enorme satisfacción e te digo por qué. Porque despois desta visita me sinto máis socialista que nunca. Que realmente ahora veño ao Parlamento Europeo e vexo a Europa, esa Europa que queremos, esa Europa pola que traballamos e que impulsou o desenvolvemento en Galicia, en España e especialmente en Galicia. Que me sinto unha persoa
unha mentalidade moito máis aberta, porque precisamente é o que quero para Galicia, unha Galicia aberta ao mundo, que recoñece a Europa, que se sinte integrante de Europa e que é capaz de extraer de Europa tamén todas as posibilidades que nos permite medrar e facernos mellores, non? Por eso eu estou tan en contra desa visión miope daqueles que cuestionan a Europa, non? Despois veñen aquí a Europa, pero realmente non creen en Europa. Eu creo que a mí o que me fixo foi fortalecerme na idea que xa tiña previamente, pero que eu creo que sabe moito máis sólida, de que o camiño é Europa, e que para defender mellor a Galicia hai que defender máis Europa e unha Europa máis forte que nos beneficia a todos, e os galegos os primeiros. Bueno, pois, moitas gracias. Esta foi a primeira edición. Ahora xa puxen o listón tan alto que non sei quen vai ter que vir a segunda, pero desde logo que continuaremos facendo isto os socialistas e as socialistas galegos para que tamén se saiba moito mellor da nosa labor nas institucións e como esa labor nas institucións se traslada ao territorio e tamén como desde o PSDG se visualiza unha Europa forte e unida como unha oportunidade para o noso país. Sí, eu tamén te agradezo ademais porque tú eres unha persona ademais que traballas na bidireccionalidade e esa presencia de Europa permanentemente de Galicia para nós é moi importante. E ademais vai na línea do que somos socialistas, non? Como digo, non unha visión reduccionista de Galicia, sino unha visión amplia, ambiciosa, que é a que somos nós. Hoxe temos galegos por todo o mundo. Bueno, unha última pregunta. Comiches coles de Bruselas ou mesilos? Bueno, os mesilos sí, que tampouco son para botar cohete, non? Porque a verdad, como os nosos non son. As coles de Bruselas non. Sabes se as comemos hoxe, non? Pois a ver. Pero, non sei, eu seguirei optando polo repolo de Betanzos, pero bueno, estou aberto. Con chorizos de Lalín. Exactamente, estou aberto a probar as coles de Bruselas, pero bueno, xa che darei a miña opinión. E os mesilos comparados con nosos... Non teñen nada que facer. A verdade é que hai moita comida multirracial de todo o mundo, pero aínda non cheguei ao núcleo da comida belga. A mellor é que non hai, non? No, haina, pero claro, cando comparas co que nós temos ali... Ai, sí. Neso é mellor que non compartamos moito, non? Bueno, pois moitas gracias. Moitas gracias, José Ramón. Moitas gracias a ti.